A Deputación de Pontevedra será unha das protagonistas do Cumio Mundial do Clima de Madrid. A presidenta Carmela Silva intervirá no acto de clausura e debaterá sobre os retos locais fronte ao cambio climático. Un paso máis para converter a provincia nun referente a nivel internacional. Falamos dunha xornada que vai a ser inaugurada pola ministra para a Transición Ecolóxica, Teresa Rivera, e polo presidente da Federación Española de Municipios e Provincias, Abel Caballero. Nela van a participar alcaldes e alcaldesas, somente dúas diputacións provinciais van a participar nesta xornada na que os gobernos locais falarán das iniciativas que están tomando para frenar esta emerxencia climática e, ademais, para min ten importancia as dúas deputacións que van a estar están gobernadas por dúas mulleres, a de Palencia e a de Pontevedra. O compromiso co medio ambiente é un dos piares principais deste goberno. Por iso a Deputación, ademais de participar neste cumio, vais adherir tamén ás propostas da Rede Española de Cidades polo Clima. O fará a través de 3 accións concretas. A primeira consistirá en apagar a iluminación das fachadas dos edificios da institución provincial o día 7 de decembro, entre as 8 e as 8:30 da tarde. A seguinte actuación desenvolverase na vindeira primavera a través dunha marcha popular que se levará a cabo en Pontevedra e en Vigo. E por último, a Deputación unirase ao manifesto Un Árbol por Europa coa plantación dunha árbore nun municipio da provincia antes do día 5 de xuño. 3 accións claras que se suman ás outras que se están xa a desenvolver en toda a provincia. Temos en marcha iniciativas para reducir as emisións de carbono, abandonar os combustibles fósiles, apostar por unha enerxía 100% renovable e por unha mobilidade sustentable, xestionar de xeito intelixente o territorio, apostando por unha economía local e de proximidade, concienciar, sensibilizar e formar a través de campañas como as desenvolvidas contra os plásticos ou as cabichas, o plan de compostaxe, que é unha gran aposta desta administración. Actualmente a Deputación de Pontevedra cumpre xa con 91% dos obxectivos de desenvolvemento sostible das Nacións Unidas, pero o obxectivo da institución provincial é conseguir o 100% e cumprir cos retos da Senda 2030.